Polo Consello Galego de Relacións Laborais, non poden asistir, envíanos un saúdo asinado por Marisa Peña Cebreiro, que di: o secretario xeral da CIGA trasládalle un cordial saúdo para todas e todos os congresistas, así como as súas desculpas por non poder estar compartindo persoalmente este acto. Estou segura de que a CIGA sairá do Congreso reforzada, con forzas renovadas e, como sempre, comprometida coa clase traballadora galega para seguir a loitar polos seus dereitos e a mellora das súas condicións laborais. Unha forte aperta. Acompáñannos polo Consello Económico e Social a súa presidenta, Corina Porro. Pola xefatura territorial da Inspección de Traballo en Galiza, Demetrio Fernández. Polo Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón Mondelo, a súa voceira. Bieito Lobeira e Monse Prado. Por Anova, Irmandade Nacionalista, Antón Sánchez, voceiro nacional, e Brais Borrajo, responsable de Rebelión Cívica. Por Cerna, Paula Vázquez Verao, deputada no Parlamento, Eloi Seiré. Por Galiza Nova, Alberto Fernández, secretario xeral, e Claudia Quintela, organización. Por Erguer, Iria Figueroa, responsable de organización, e Moraima Pérez. Por Isca, Elia Lago, membro da Mesa Nacional, e Anxo Sánchez, tamén da Mesa Nacional. Pola Fruga, Xurxo Álvarez Pérez, presidente, e Manuel Dacal Vázquez. Pola Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, Cesario Sánchez, o seu presidente, e Mercedes Queixas. Pola Federación Galiza Cultura, a súa presidenta, Pilar García Negro. Polo Instituto Galego de Historia e a Fundación Alexandre Bóveda, o seu presidente, Uxío Breogán, Diego Ezequiel. Pola Fundación Galiza Sempre, Francisco Jesús Jorquera Caselas, presidente. Pola Fundación Manuel María Saleta Goya, súa presidenta, e Alberto Ansede, secretario. Pola Fundación Forga, Mercedes García Matos, a súa xerenta. Pola Fundación Moncho Reboiras, Manuel Mera, o seu director. Pola Fundación Terra e Tempo, Roberto Vilameá Ponte, o presidente. Pola Mesa pola Normalización Lingüística, Marcos Maceira Eiras, presidente, e Mónica Pacos Martínez, secretaria. Pola Asociación Sociopedagóxica Galega, sou presidente, Xoán Costa Casas. Por Esculca, Observatorio para a Defensa dos Direitos e Liberdades, Elvira Souto Presedo, presidenta. Pola Plataforma de Migrantes Retornados, José Luis Leiros Gude e José Antonio Ríos Martínez. Polo Sindicato Labrego Galego, Xosé Ramón Zendón, ou Zendán, Zendán. E pola Asociación de Empregadas do Fogar, Xiara Teresa Rodríguez.